En Vigo, o presidente da Xunta entregou as medallas ANFACO 2026, recoñecendo o talento e a innovación do sector mar e industria galega, clave na economía e no emprego da comunidade. Vigo acolleu o acto de entrega das medallas ANFACO 2026, no que o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, destacou o liderado de cadea mar e industria galega. Rueda subliñou que se trata dun sector potente e innovador e que leva o selo Galicia Calidade por todo o mundo. O titular do Executivo Autonómico resaltou que Galicia produce máis da metade dos produtos pesqueiros do país e que o sector xerará este ano 50.000 empregos. Unha actividade que realza a importancia económica e histórica que ten para a comunidade. Temos que seguir en posición dianteira e para iso hai que estar moi avispados, moi convencidos do que facemos e moi concienciados de que Galicia Calidade xa é gran paraogas no que debaixo do que todos queremos estar ten unha serie de cousas moi recoñecibles que nunca podemos perder. E unha delas, sen ninguna dúbida, é o que facemos ben, o que facemos dependendo do mar, e nada facemos máis dependendo do mar que as conservas galegas. O presidente tamén reafirmou o compromiso da Xunta cunha industria máis moderna, competitiva e sostible. Este ano, o Goberno galego destina 14 millóns de euros en axudas para mellorar a competitividade das empresas e traballa no Plan Director da Industria de Alimentación e na xestión segura do litoral. Manifestar aquí o compromiso da Xunta de Galicia nunha colaboración e nun esforzo que creo que estamos facendo e fixemos durante estes anos con ANFACO Galicia e Mar, e con estos rematos, sabedes todos os que estamos aquí. Hai a parte moi importante da nosa economía, da nosa historia, da nosa maneira de ser, que non se explica sin o mar e todo o que depende do mar. Agradeceu ademais a labor dos premiados. A medalla de ouro recaeu na Axencia Europea de Control da Pesca, a de prata no presidente da Autoridade Portuaria de Vigo e 3 mulleres con case 70 anos de experiencia en conserveiras galegas recibiron o recoñecemento polo seu traballo. O sector mar e industria galega segue a demostrar que é un dos motores económicos e culturais de Galicia.